Encontrámonos aquí para explicar un pouco o proceso que imos seguir a hora de recepcionar e confirmar a temperatura que se ha establecido no reparto da vacuna do COVID. Unha vez feita a entrega por transporte, abriríamos o recipiente que nos entregan e del sacaríamos esta unidade. É un data logger que rexistra a temperatura en todo o transporte. É moi sinxelo. Unha vez quitado o capuchón de protección, debemos introducir nun USB do ordenador. Esperando o tempo prudencial máis ou menos un minuto, vai aparecer unha venta emerxente no noso ordenador na que vai aparecer dous arquivos, un Excel e un PDF, no que podemos comprobar a trazabilidade da temperatura. Neste caso, é correcta, mantense entre 2,8.